As Rías Baixas crecen cada ano como destino favorito dos turistas. A Toxa e Sanxenxo atópanse na lista das zonas máis caras e demandadas polos visitantes, especialmente a Illa do Grove, na que o aluguer dun piso pode chegar aos 1800 euros á semana. A Toxa sitúase como segundo destino cas tarifas máis altas, só superada por Puerto Banús, en Málaga. Os veciños da vila opinan sobre esta clasificación. Os alquileres eu creo que se pasan en todos os sitios un pouco, porque están cobrando mil e pico de euros, creo, por las quincenas e todo eso. Un poco mal, porque si no la gente no viene. Pois eu creo que se paga un pouco a ubicación, pero creo que tamén está un pouco desmesurado o nivel de precio que hai que pagar hoxe en día. Pues, a ver, La Toja lo merece, pero no solo es La Toja, es que el Grove es un sitio turístico muy caro y eso es lo que me parece mal también. Que para los servicios incluso que hay aquí, pues quizás me parece un poquito carito el alquiler de aquí. Realmente me parece desorbitado. Un aluguer na Toxa pode chegar a custar 1800 euros estas semanas. Se o comparamos con outras cidades como, por exemplo, Ibiza, 90 metros cadrados na illa da Toxa teñen a mesma tarifa que 100 metros cadrados na illa Balear. Pero que ten a Toxa para ser tan aclamada? O paisaje de aquí, o hábitat, o entorno de aquí é privilegiado. El entorno, pero servicios como dar muchos tampoco, ¿eh? O sea, es el entorno, que es muy bonito, las playas y todo, y la gastronomía, pero mucho más. Non ten, supoño que porque a ubicación de luxo supostamente e pola o enclave do Salnés que é e os servizos que dá, supoño que tamén. A fama que ten, que non é inexplicable, para mí é inexplicable, o da Toxa e o de Sanxenxo tamén, porque o de Sanxenxo ven porque veñen toda esa xente, a xente gusta ir onde está xente importante, importante para eles, vamos, para moita xente. Porque yo creo que históricamente la gente ya está acostumbrada a veranear aquí, la gente ya compró sus casas, ya mucha gente tiene propiedad, que no todo es alquiler. Entonces, una gente por otra, por ejemplo, los madrileños en la Toja en verano está colapsado. Ben, a tradición. Antiguamente era un lugar moi reconocido, paisajístico, gastronómico. Coa chegada do verán e do bo tempo, as ocupacións hoteleiras e os pisos de aluguer comezan a completarse. As inmobiliarias do Grove tiñan hoxe a axenda completa para amosar os apartamentos que aínda están sen alugar.